Estamos á beira da autoestrada do Atlántico, entre Miño e Pontedeume, preto das mellores praias do litoral coruñés. Aquí estáse a construir unha macrourbanización nuns terreos que eran monte ata hai 2 anos. Van ser 1220 vivendas que ocuparán unha superficie de 26 hectáreas. Contará cun campo de golf de 18 buratos e un hotel de 5 estrelas. É esta a aldea do futuro. Realmente teñen algo que ver estas urbanizacións coas vellas aldeas que están sendo abandonadas? Na vindeira media hora imos facer unha viaxe ao longo de 2000 anos de historia para intentar entender como se foi habitando este país que se chama Galicia. Estamos no Castro de San Fins, ao norte de Portugal. Aquí vivía unha comunidade castrexa no ano 137 a.C. Vostedes estarán a preguntar que facemos en Portugal se o que queremos é contar a historia dos asentamentos en Galicia. A resposta ten ao protagonista da nosa primeira historia. Este home pertence ao pobo dos Calaicoi ou Galaicos. Ven dar un aviso que sabe que pode cambiar o seu destino, o da súa familia e o do seu pobo. Todo o que levantaron os seus pode quedar arrasado pola forza dun inimigo do que só oíu falar, o exército romano. Na véspera da batalla, a este guerreiro preocúpalle, sobre todo, ter que sair a loitar a campo aberto. A sensación de seguridade que sentira durante anos déralle o emprazamento do seu castro fortificado naquel outeiro. Sempre fora bastante doado defenderse dos ataques dos veciños que lles querían roubar os alimentos e raptar as súas mulleres. O castro estaba próximo ás terras fértiles das que dependía a alimentación da familia. Moi preto del atoparan aquel mineral escuro co que, despois de fundilo, facían armas e ferramentas. O protagonista desta historia construíra a súa casa coa axuda da familia e dos veciños. Era como as demais do poboado de planta circular. Tiveran que carretar moita pedra para erguer os muros máis altos, de tal xeito que se puidese facer lume dentro dela sen queimarlle o teito vexetal. Así, podían quentarse e cociñar. O fume non era tan molesto e axudaba a conservar os alimentos que se penduraban do teito, fora do alcance dos animais. A casa castrexa tiña unha estructura moi semellante á que teñen as pallozas e que, coa evolución lóxica, perdurou durante máis de 2000 anos. Entón, se certos aspectos do xeito de vivir dos castrexos teñen chegado ata os nosos días e non foron eliminados polos romanos, é lóxico pensar que os romanos tiñan outro obxectivo moito máis importante que a mera conquista e romanización dos galaicos. A pregunta, polo tanto, é: por que viñeron os romanos ata o que eles mesmos chamarían a fin do mundo? O control da riqueza mineira do ferro e do ouro converterase nun obxectivo político estratéxico pro poder de Roma. O valor destes minerais foi o que trouxo os romanos a Galicia. Para abrir novas rutas comerciais e acougar as tribos do noroeste peninsular, Roma enviou á fronte dun exército a 10º Xuño Bruto, no ano 137 a.C. Bruto dirixiu os seus soldados desde o Texo cara ao norte e foi sometendo sen demasiada resistencia as diferentes tribos e povos, ata que aquí, ao norte do Douro, os coñecidos como Calaicoi ou Galaicos xuntaron e organizaron unha multitude que se enfrontou ás lexións de Roma. Da dimensión e do resultado da batalla deu conta o historiador romano Paulo Orosio. Mentres tanto, Bruto, na Hispania ulterior, derrotou a 60.000 galegos que viñan para auxiliar aos lusitanos nunha batalla cruel e difícil, a pesar de que os rodearan por sorpresa. Nesta batalla morreron 50.000 galaicos, prenderon 6.000, e moi poucos puideron escapar. A bravura coa que loitaron os galaicos fixo que os romanos lle chamaran Galicia a todo o territorio que lles quedaba por conquistar ao norte do Douro. Ben, sabemos xa que para os romanos o territorio que denominarían Galicia ía desde o norte de Portugal, onde estamos nós agora, ata Fisterra e o Cantábrico, e que incluía parte do que hoxe é Castela e León e Asturias. Sabemos tamén que viñeron atraídos polo ouro e polo ferro. Pero
Que foi do noso guerreiro naquela batalla que nos deu o nome aos galegos? O protagonista da nosa historia loitou con singular valor naquela batalla épica. El foi un dos que sobreviviu, pero fixérono prisioneiro e tivo que acompañar o exército romano no seu avance cara ao norte. Naquela penosa viaxe, viu como os soldados romanos se negaban a cruzar o río Limia por medo a perder a memoria. Tivo que ser o propio Xuño Bruto que no atravesase primeiro e para demostrar que non se esquecera, foi chamando polo seu nome a cada un dos seus lexionarios. O noso heroe tampouco perdeu a memoria ao cruzar o Limia, pero xa nunca volveu recuperar a liberdade. Tivo que traballar o resto dos seus días como escravo nunha mina de ouro nun lugar a varios días de camiño, máis ao norte, onde a terra era de color vermella. Estamos no Bierzo, nas Médulas, declaradas pola UNESCO Patrimonio da Humanidade. Estas minas son o vestixio máis impresionante da enxeñería mineira que os romanos deixaron na Galaecia. Daqui, e da conca do Sil, partían para Roma, segundo Plinio, 20.000 libras de ouro ao ano. A pesar da derrota fronte ás lexións de Xuño Bruto, a resistencia dos galaicos ainda durou máis dun século e obrigou a Roma a enviar a Xulio César a Galicia no ano 60 a.C. A derrota definitiva dos galaicos produciuse na batalla do Monte Medulio, 34 anos máis tarde, no ano 26 a.C. Os romanos, seguindo un plan de ataque deseñado polo emperador Augusto, rodearon cun foxo os galaicos e estes, ao verense abocados á derrota, optaron polo suicidio. Despois, xa coa Galaecia romanizada, os galaicos seguiron vivindo en castros outros 5 séculos máis. Daquela, poderíase pensar que os castros eran uns asentamentos tan cativos que nin estorbaron a romanización de Galicia. Pois ni moito menos. A dimensión dos castros era moi variable e ía dende os 400 metros cadrados do de Seixas, máis ou menos a 10ª parte deste terreo de xogo, ata os 200.000 do de Montemosiño, en Portugal, onde caberían uns 20 estadios como este. Unha das ideas erróneas que adoitamos asociar cos castros é que os castrexos vivían únicamente no monte, pero non é así. Hai castros costeiros como o de Baroña, Santa Tegra ou as Cíes, o cal demostraría que os castrexos dominaban as técnicas de navegación. Aínda que non existen datos fundados sobre os habitantes de cada comunidade castrexa, cabe pensar que a densidade de poboación debía ser alta, xa que están localizados máis de 3.000 castros en Galicia e no norte de Portugal. Na Galaecia, Augusto fundou 3 cidades principais unidas por vías, as que hoxe son Braga, Astorga e Lugo. Lucus Augusti foi a cidade romana galega por excelencia. Augusto fundou Lugo no ano 14 a.C., pero estas murallas construíronse 3 séculos despois, supónse que para facerlle fronte ás invasións bárbaras. Pero Lugo foi unha excepción, porque, tras o abandono dos castros, a aldea converteuse na forma básica de habitar o territorio. A esa sociedade máis ou menos romanizada chegou no século III o cristianismo da man do propio Imperio Romano. Máis tarde, no 410, asentáronse en Galicia uns 30.000 suevos que conseguiron crear aquí un reino. Estas tumbas do mosteiro de San Pedro de Rochas pertencen á época sueva. Os suevos botaron en Galicia preto de 175 anos, que tampouco é tanto cando estamos a repasar unha historia que abrangue máis de 2000. Sen embargo, os suevos deixaron unha herdanza que para os galegos sempre tivo un valor moi importante, a parroquia. Durante o reinado de Teodomiro, no 572, aprobouse en Braga o parroquial suevo, que dividiu Galicia en dióceses equivalentes ás 6 episcopais de hoxe.
Estamos en Secedo do Caurel, unha aldea que pola súa estructura cabe pensar que xa existía na Idade Media. Durante séculos, a aldea constituíu o principal núcleo de poboación. Por que tivo tanto éxito este tipo de asentamento fronte ás supostas vantaxes da cidade? Estes emprazamentos ubicábanse en lugares onde era posible vivir do cultivo da terra e dos recursos do medio natural. Por iso, aínda hoxe, a aldea é a entidade de poboación máis común en Galicia.